Ola a todos, vou falar un minuto sobre A Coruña, que está en Galicia. Ten un clima atlántico ao largo de todo o ano. Os seus principais monumentos son a Torre de Hércules, a Igrexa de San Jorge e o Castelo de San Antón. A súa festa máis popular é a Festa de San Xoán, que se celebra con gaitas, bandas de música e gigantes e cabezudos. E a cidade á tarde énchese de sardinadas e con moito humo, onde no paseo marítimo e nas praias de Riazor e Orzón acumúlase 120.000 persoas. A Coruña ten aproximadamente 280.000 habitantes. As súas calles son estreitas no casco vello e fóra dali son moi amplas. Gústame porque ten unhas festas moi bonitas, ten mar e unhas praias preciosas e, sobre todo, o acuario onde vexo ao tiburón Gastón. Un bico ata outra.